Dentro da federación temos convenios estatais, convenios galegos, convenios de sector, temos convenios de empresa e temos unha diversidade de sectores moi variopinta, dende pompas fúnebres, por poñer un exemplo, ata pois, hostelería. Sectores completamente diferentes, sectores moi precarizados, sectores que teñen unha negociación colectiva moi negativa, é dicir, en estes anos, se falábamos no informe da executiva, priorizamos, por exemplo, nos convenios colectivos a ultraactividade en lugar de outras cuestións, en lugar de incremento económico. Eu creo que este último ano tuvimos un avance na negociación, sobre todo na mellora dos convenios colectivos, e creo que teríamos que tirar por aí. A importancia dun convenio galego non é porque sexamos unha, e que o somos, evidentemente, un sindicato nacionalista de clase, senón que ter convenios galegos no noso país significa ter a xente con unha movilización precisa. Significa que todos e todas loitamos polo mesmo nas catro provincias. E iso é algo que non debemos descuidar e intentar facer convenios de ámbito galego en todos os sectores que podamos. É imprescindible que haxa conflito na negociación colectiva. Nós temos que destacarnos porque somos diferentes cos demais, porque nós decidimos o que queremos e non nos ven imposto ni por Madrid ni por outro lugar como está pasando coas centrais estatais. E que leer a discriminación que se padece con respecto ao tema da muller. E é certo que hai unha discriminación contractual, hai unha discriminación salarial, hai unha discriminación promocional, hai unha discriminación sectorial e hai unha discriminación sexual. Pero teño que recoñecer que asisto a este congreso coa doble satisfacción de poder participar e compartir a celebración dun congreso que eu particularmente entendo especial. Por a elección dunha nova dirección, que aproveito para felicitar, especialmente polo que implica denomeamento dunha compañeira como secretaria nacional, como Transi, despois dunha longa e intensa traxetoria, produce o relevo dun compañeiro do secretario nacional até agora, Paulo Rubido, que no nome da executiva, máis no meu propio nome persoal, quero lle recoñecer, agradecer de maneira sincera e profunda todo o que este compañeiro foi exemplo de compromiso, de adicación e de entrega e sacrificio absoluto a esta federación e ao conxunto da nosa central sindical. Grazas, Paulo. E darlle as grazas tamén aos compañeros da executiva que deixan a executiva, como Tomás, como Asun, compañeros que xa non van a estar no organismo con nós, e especialmente, Paulo, a ti, que sabes que te quero ben, decirche que foi un placer todo este tempo estar traballando contigo, que me gustaría que te acercaras aquí porque queríamos darte un agasallo.